Boas tardes, son Pepe da Cocha, isto é o Telefriario, vamos cas noticias. Comparten coche en BlaBlaCar e quedan tiradas en la A52 al dar positivo en drogas el conductor. Vamos falar agora cos protagonistas da noticia. Sí, efectivamente, dei positivo en drogas. Pero hubo para ti, non te creas. Sí, que pasa? Aquel día, para empezar, pensei que o BlaBlaCar era unha cousa de fogueteo. De que ti collías, chamabas e viñan dúas chatis e fogueteabas. Fogueteabas aquí, ou podías foguetear aquí, ou ali. Pero hostia, despois resulta que era de lavalas no coche. Venga, me digo a saber se eso non me va a tener nada. Pois sí, como non podíamos pa foder, pois entón dixen, vento por a raíz da coja. Sí, estou moi contento. Son un mainavalo. Que pasa? Bueno, pois sí, que as chavalas que bonito moito, que quedaste tiradas. A ver, o tipo tiña unha plantaza, iba ben vestido, escoitando a Julito Iglesias, non parecía nada raro. Bueno, a ver, si, tiña a nariz chea de fariña, eso non lle quita a nadie. Cheiraba a viño que tiraba para atrás. Aquí o impactante documento de dúas lagartas que se intentan aproveitar dun home que só quería meterse unha raia e foguetear un pouco fora do matrimonio. Vamos, o que fai calquera home de mediana edad. Eu son Pepe da Cocha e ata aquí o Telefriario.